Ola, de novo estamos xa de volta en tempo de entrevista. Como lles anunciaba o remate das novas, o noso invitado de hoxe neste preguntoiro xerente da área de xestión integrada sanitaria de Compostela. Falamos con Luís Verde. Boa noite, benvido. Boa noite. Acabase de cumprir prácticamente un ano da súa chegada ao cargo. Voulle pedir en primeiro lugar que me faga un balance destes primeiros 12 meses. Bueno, efectivamente, acabase de cumplir prácticamente un ano, máis que de chegada ao cargo, de chegada ao encargo que nos fixeron de tentar de prestar unha asistencia sanitaria de calidade dun xeito eficiente á nosa poboación de referencia. A verdade é que teño que facer un balance moi positivo, non só polos resultados que acadamos este ano, que eu entendo que son uns resultados bons, senón por a implicación que atopei e que estou atopando no conxunto dos profesionais que traballan no Hospital de Santiago, no Hospital de Barcelona, no conxunto da área sanitaria. A verdade é que se fai un ano, cando cheguei aquí, me dixeran que apoio, que respaldo solicitas dos traballadores, non podería haber pedido máis, non? E iso que non corren moi bons tempos para xestionar nada, non? É certo que os tempos non son os mellores para estar descansados, pero sí son os tempos que nos están axudando a ser imaginativos, a ser responsables, que tamén o temos que ser, os traballadores, os xestores, os pacientes, e isto creo que o estamos a facer. De xeito que eu vexo, cando falo cos clínicos, así mo din, que o que é a prestación asistencial, a atención que damos aos nosos pacientes é unha atención cada vez mellor. Esta situación económica, esta crise que estamos a pasar en todos os sectores, non tivo repercusión nesa calidade asistencial que prestamos. Si é verdad que ativo, pois en que temos que ser máis imaginativos, como digo, pois probablemente esforzarnos máis e mirar moi ben a que dedicamos o tempo e os recursos que temos, pero estámoslo a conseguir. Neste primeiro ano, antes de falar do que pasou ao longo deste ano, voulle preguntar polo que non pasou, porque a súa chegada ao complexo sanitario de Santiago tamén supuxo o fin de certas polémicas. Anteriormente dera moito que falar a xestión de Rosa Bermejo, da súa antecesora. Tamén cadrou cun cambio na Consellería de Sanidade, había voces que falaban de que Santiago estaba a ser discriminado. Non sei se vostede percibiu eso a súa chegada e como cree que cambiou neste tempo. A verdade é que o mismo que acabo de decir do conxunto dos traballadores da área sanitaria en canto o apoio, o respaldo ás iniciativas que lle plantexamos e as que nos traen a nós, ao equipo directivo para desenvolver, teño que decir que o apoio e o respaldo por parte da Consellería de Sanidade e dos responsables do Sergas é total. Eu tampouco lles podería pedir máis apoio nin máis respaldo ás miñas iniciativas, de tal xeito que aquilo que vai ben, pois a mellor temos algo de responsabilidade, e aquilo que non vaya do todo ben, a temos toda sin duda. Tampouco se volveu a falar do tema da Facultade de Medicina, que é outra pata tamén da actividade sanitaria en Compostela. Rematouse esa polémica, cree vostede? Bueno, non coñezo os termos exactos desa polémica. En calquera caso, que si teño que decir é que a colaboración e o desempeño da actividade asistencial dos profesionais que desenvolven a doble actividade asistencial e docente está absolutamente conciliada, non nos está a supoñer, desde o punto de vista asistencial, ningún problema. Sei que con esforzo pola súa parte, porque adaptarse ao Plan Bolonia, ás novas formas de facer a docencia, é un esforzo añadido para estes profesionais, pero desde logo non hai ningún tipo de conflicto de intereses. Parece que todo é unha maravilla, pero en certo modo si é así, non? Non podería decir outra cousa. A xente está a esforzarse, a traballar, e desde logo que nin conflictividade, nin polémica nese ámbito, non? A xente está a traballar, está a investigar, que era un dos seus obxectivos cando chegou o encargo, como di vostede, falou de fomentar a actividade investigadora e así se está a facer, non? Sí, este é unha institución, é un centro que ten unha longa traxectoria investigadora e unha gran inquietud por o aspecto, polos temas
o ámbito da investigación, non? Entonces, bueno, calqueira xestor, calqueira xerente que se atope cunha masa crítica como aquí temos, sería moi torpe se non aproveitase e non tratase de estimulala e de fomentala, non? Entón, estamos a apostar por ser líderes en liderar a investigación biosanitaria na Comunidade Autónoma. Eu creo que o estamos a conseguir. Estamos moi ben situados no conxunto do país. Temos un dos 18 institutos acreditados polo Carlos III. Este ano obtivemos máis de 9 millóns de euros en distintas convocatorias competitivas e estamos a ter moi bons resultados nos proxectos nos que nos estamos a presentar agora mesmo. Recientemente nos comunicaron a adxudicación de investigadores de Miguel Servet, da iniciativa Miguel Servet do Instituto Carlos III. Temos 3 dos 4 que se concederon en Galicia, pero temos 3 dos 30 que se concederon en España. Isto quere dicir que o noso hospital, a nosa área sanitaria, acadou o 10% do que se concedeu por o conxunto do país. Temos moito interés en isto, temos moito interés en conciliar a actividade asistencial e a actividade investigadora. Pensamos que a actividade investigadora debe de estar de algún xeito integrada na nosa práctica asistencial diaria, e acadar unha investigación non só unha investigación básica, senón unha investigación que poidamos trasladar e rentabilizar. Pero para iso fan falta cartos. Dicía vostede que se captaron moitos recursos, hai que botarlle imaginación e esforzo para buscar novas áreas de financiamento, non? Fan falta cartos, desto non nos vamos a engañar, pero aqueles cartos que se obteñen, que se consiguen, é moi importante gastalos, invertilos en aquilo que de verdade é importante, non? As dúas cousas son importantes. E temos magníficos profesionais, temos boas instalacións, acabamos de ampliar os laboratorios dedicados a investigación con 500 metros cuadrados máis de superficie para estes investigadores. Creo que estamos no bo camiño, na liña correcta. Hai que investigar, hai que innovar, o que non o faga vaise quedar atrás. Non podemos quedarnos atrás. Esa é a mensaxe que escoitamos sempre, non? Que hai que apostar pola investigación e máis nestes tempos de crise, pero está claro que a investigación dá resultados a longo prazo, non? Cree vostede que tanto as administracións como os cidadáns da PE, que ao fin e ao cabo as administracións traballan cos nosos cartos, están realmente concienciados diso? Eu coido que sí, están concienciados. Outra cousa é que, como vimos dicindo, temos que priorizar e ver moi ben en que investimos os recursos que temos, non? Si é verdad que hai proxectos que dan resultados a longo plazo, pero no mismo desenvolvemento deses procesos xa vamos sacando conclusións, xa vamos sacando ideas, xa vamos aplicando aquilo que vamos vendo que nos pode ser de utilidade. Sin ninguna dúda, este é o camiño, sobre todo para unha institución como a nosa, non? E no caso desta institución, di que hai que priorizar a que se lle dá prioridade. Vamos a ver. No campo da investigación falamos agora. Non cabe duda que nos dedicamos á asistencia sanitaria, ese é o encargo, como decía antes, non? Isto é un aspecto fundamental. No ámbito da docencia temos unha responsabilidade importante para seguir formando novos profesionais, e no ámbito da investigación temos que ir hacia esa investigación translacional, esa investigación que despois nos pode reportar, nos pode facer revertir recursos e nos pode facer revertir, en definitiva, a riqueza. Esa investigación que temos que priorizar. No ámbito da asistencia, que pasos se deron neste ano que leva vostede no posto e que quedaría por mellorar? Nós estamos nun sistema, nun plano de mellora continua, non? As necesidades da poboación son cambiantes, aquelo que se precisaba fai 15 anos, 10 anos, 5 anos, hoxe se precisa de outro xeito. Nós temos moi ben organizada a atención sanitaria urxente. Calqueira persoa que ten un problema, calqueira punto da comunidade autónoma na nosa área sanitaria, enseguida poñemos a súa disposición un médico que sae dun centro de saúde, dun punto de atención continuada, unha ambulancia medicalizada que se desplaza, un helicóptero, etc. A atención urxente a temos francamente ben organizada, damos unha resposta rápida. Non temos tan ben organizado o noso sistema para a cronicidade, para eses pacientes crónicos que requiren de unha asistencia moi prolongada no tempo, ao mellor non moi intensa, pero sí prolongada, non? Entón, temos que buscar fórmulas asistenciais que nos permitan dar esta resposta ao paciente
sin causarlles demasiados trastornos, non? Ou naquele sitio onde é máis eficiente facelo. Aquel paciente que poidamos atender no seu domicilio porque somos capaces de monitorizarlo e facer o seguimento aí, pois o faremos. Se nun centro de saúde, no centro de saúde, e cando precise vir ao hospital, que veña ao hospital, pero que non veña ao hospital se o podemos evitar. Isto é do que se trata. En esta línea de traballo que temos general. Pero hai un plan de acción para mellorar esas carencias na atención aos crónicos. Sí, o noso plan de acción, que este modelo que nos demos de xestión integrada, de única responsabilidade de todos os dispositivos asistenciais, vai na liña de elaborar procesos asistenciais integrados, non? Que marquen os circuitos asistenciais dos pacientes. Isto é o que estamos a facer pois a diario. A diario estamos buscando a forma de diseñar procesos asistenciais que nos permitan facer isto, que os pacientes veñan ao hospital o menos posible, só cando é imprescindible, cando é de verdade necesario, que estén no hospital o menor tempo posible. E todo isto consíguese se un se vai apoiando en todo o sistema. Hoxe en día a asistencia sanitaria non a presta unha persona, non a presta un servicio, presta un conxunto de personas, un conxunto de servicios, un conxunto de dispositivos. Hai uns días facíanse públicos os datos das listas de espera, pues con boas noticias, non volvían a baixar. Non sei se onde está o límite, ata cando poderemos ir baixando estas listas da agarda? Vamos a ver, o límite non existe, obviamente, poderíamos disminuir os tempos de espera, non? Pero nós o que queremos é centrar o foco no importante, no prioritario. É moi importante que aqueles pacientes que teñen maior gravidade ou teñen unha patoloxía que require atención máis rápida, máis urxente, sexan atendidos. Estes son os pacientes que nos clasificamos como de prioridade 1. Aqueles doentes que teñen un proceso que hai que atender de forma prioritaria. Aí quedamos moi ben situados, temos unha demora media para estes pacientes de 17 días. Isto tranquiliza moito os pacientes, tranquiliza moito os xestores, tranquiliza moito os profesionais. De acordo? O resto dos pacientes que non teñen tanta prisa ou non son tan prioritarios, pero necesitan que se lle resolva o seu problema, estamos a cadar tempos de demora moi aceptables, non? Conseguimos mellorar respecto de anos anteriores, conseguimos manter todo o ano 2012 os tempos de agarda, os tempos de espera por debaixo do ano anterior. Bueno, creo que estamos nunhas cifras que son razonables para eses procesos que non son prioritarios. Sen embargo, cando fala cos pacientes, é evidente que cando é un o que ten que estar a esperar por unha intervención cirúrxica ou mesmo por unha consulta que o tempo se lle fai moito, sexa cal sexa, pero hai en determinados servizos que un segue oindo falar, pois, xinecoloxía, un ano teño que esperar para ir a consulta. Algo está a fallar tamén, non? Bueno, ese dato tamén lle teño que decir que as primeiras consultas de patoloxía están a cadar tempos de demora media moi baixos. Temos no conxunto da área unha demora media de 36 días. Non é igual en todas as patoloxías, pero cando falamos de patoloxía, de primeiras consultas de enfermedade, estamos a resolver nun tempo moi prudencial. Cada vez teño menos queixas neste sentido. Pero tamén nesto conseguimos implantar un programa asistencial que non está consolidado, pero que sí está implantado para atender a esas pacientes, a esas mulleres que necesitan dunha consulta de saúde, unha consulta, son pacientes que non están enfermas, pacientes sas, pero que temos que ver para facer prevención. Esos pacientes non precisan ser vistos nun hospital, esos pacientes precisan ser vistos no seu centro de saúde pola súa matrona, que lle faga o reconocimiento que lle ten que facer, que lle tome a mostra que lle ten que facer, e logo actúa un conxunto de profesionais que non se ve, pero que está aí, porque hai un laboratorio de anatomía patológica que vai a facer a citoloxía, vai ver un profesional que vai a valorar o estado da paciente, que lle vai a entregar o resultado. Quero dicir con isto que temos moito traballo por facer, camiño por andar, pero eu creo que vamos na boa línea. Temos menos pacientes esperando, bastantes menos pacientes esperando por unha primeira consulta dos que tiñamos fai un ano, un 16% menos. Para cando haxe consultas generalizadas para todos os servizos, sabemos que hai en determinados que xa está en marcha, cardioloxía, por exemplo, para cando se pode utilizar este sistema de forma xeral? A consulta non presencial, a e-consulta que lle demos en chamar, é unha consulta non presencial. É unha maneira de que un paciente desde o seu centro de saúde e o seu médico de cabeceira poidan contactar cun especialista
hospitalario, como especialista hospitalario, que lles vai a dar unha información, ou ben resolvelles o problema, que a información que ten, ou ben lles proporciona unha cita hospitalaria. Entonces, é unha fórmula asistencial que non é para todas as patologías nin para todos os pacientes, pero que sí que resolverá unha cantidad moi importante de problemas. Témola implantada en cardioloxía no 25% da poboación da área e conseguimos que un 40, un 50% dos problemas se resolvan sin necesidade que se desplace o paciente. Témola implantada en endocrinoloxía con resultados parecidos, incluso mellores, o 80% non precisan vir, e son experiencias que vamos a seguir estendendo a cirurxía maxilofacial, a nefroloxía, etc. É unha ferramenta máis que temos para resolver os problemas dos pacientes e que a podemos desarrollar gracias a ter unha historia clínica electrónica única, a ter a imaxe digitalizada, a ter a receta electrónica, de tal modo que a información dun paciente está presente, pódese ver no centro de saúde da Estrada, no clínico ou no hospital da Barbanza. E en esta línea de traballo vamos a continuar. Voulle preguntar agora outra vez por algo que ten que ver cos cartos, polo plan director do clínico. Non sabemos moi ben o que foi deste plan, falo porque orzamentariamente parece que non ten dotación nos orzamentos da Xunta. Vamos a ver. Efectivamente, había un plan estratégico e que generou un plan funcional e un proyecto de plan director. Dentro dese de plan director iban algunhas actuacións como ampliación das urxencias, iban actuacións que, por certo, puxemos a funcionar o 30 de xaneiro do ano pasado, con algúns problemas de circuitos asistenciais e tal, e que nos resultaron francamente ben os cambios que fixemos, ademais da ampliación, pois os circuitos asistenciais. Nese plan director estaba incluída tamén a apertura dunha unidade de psiquiatría infanto-juvenil, que é referencia para toda a comunidade autónoma. Puxémola a funcionar no mes de maio. Iba incluído dotar unha sala para unha nova resonancia de 3 Teslas, que puxemos a funcionar antes de finalizar o ano. Iban incluído unha ampliación das camas de críticos, da hospitalización de pacientes críticos, 18 camas máis de críticos, que temos recepcionado a obra xa fai escasos 15 días e que vamos a poñer a funcionar. Estos son exemplos para ver que o plan director síguese a desenvolver, seguímoslo a desenvolver, con moita imaginación, con moito esforzo, isto é verdade, pero síguese a desenvolver. Ao mesmo tempo, como decía, isto é un entorno cambiante, non? Ao mesmo tempo, nós agora estamos facendo unha reprogramación funcional, estamos reevaluando como están as cousas, non? Para ver por onde seguimos. Temos moito interés, e este modelo así o facilita, non? En ordenar o que temos que facer. Non ten sentido que fagamos pois dermatoloxía no Hospital Provincial de Conxo e no Gil Casares. Temos que telo unificado. Non ten sentido pois que fagamos, teñamos duplicado pois outros servicios, non? Por exemplo, de endocrinoloxía, que os temos agora en 2 sitios, que vamos a unificar, estamos preparando xa uns espacios novos no Hospital de Conxo. Quero dicir con isto que nós, os planes directores, a medida que se van executando, vanse revisando e vanse facendo. Eu creo que estamos a acadar os obxectivos que nos plantexaron ou que nos plantexamos. É dicir, que os seus plans non se van ver limitados por eses orzamentos. Non se van a ver limitados porque hai moito que facer, hai moito que reordenar e hai moito que optimizar. E, polo tanto, pois cos orzamentos de que dispoñamos, que están pendientes de aprobar polo Parlamento, pero que hai un anteproxecto, eu penso que vamos a salir adiante razonablemente ben durante este ano 2013. Bueno, xa a última, que se nos vai rematando o tempo. Sabe vostede que os composteláns están á espera de que se construan 2 novos centros de saúde, un de Galeras, outro de Conxo. De Galeras parece que vai, o de Conxo, de momento, haberá que seguir agardando. Cree vostede que non é tan necesario este ambulatorio, este novo centro? Ambos os dous son centros necesarios, non? Pero, como decíamos ao principio, estamos nun momento no que hai que priorizar, non? Cando se nos plantexa priorizar, hai un relacionamento que é evidente. En Galeras non hai ningún centro de saúde, no casco antigo non hai ningún centro de saúde, a población desa zona desplázase a outros centros, e no barrio de Conxo temos un centro de saúde. Esta é unha evidencia incontestable. Por lo tanto, a hora de priorizar, pois priorizamos aquel sitio onde non hai
non? Isto, bueno, o Consello da Xunta aprobou a licitación deste centro, valor de 3,3 millóns de euros, se non me engano, e se licitará en fechas próximas. No centro de saúde, no barrio de Conxo, é preciso un centro de saúde tamén, pero temos unha infraestructura que de momento é capaz de dar resposta ás necesidades da zona. É verdad que é unha zona en expansión, é verdad que é unha zona que se iba a expandir, bueno, a outra velocidade que, bueno, ahora quedou un pouco ralentizada, pero creo que chegaremos a tempo tamén. Bueno, pois ata aquí chegou este tempo pro preguntoiro. Moitísimas grazas, ata outra. Ata cando queira, moitas gracias. Pois, como digo, este foi todo neste preguntoiro. Xa saben que poden seguir vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego e de Galicia Hoxe, tamén do xornal El Correo Gallego. Volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.